nación a cruzar o Ecuador, demostrando seu valor, cabaleiros do honor, sen retroceder, sen desfalecer, imos explorar. Nin no inferno dun mar de inverno nos poderá parar. Se hai un fin común baixo teu azul. Era unha vez os exploradores. Sen pensar xamais fuxir, superando calquera mar. Imos explorar a inquietude e outra latitude, non deixo de empuxar. Sempre o corazón cheo de ilusión, cando aumenta o furacán, sortealo con afán. A aventura é un deber e ao final poder os primeiros ser. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais, e loitando polos demais. La Condomín. Señor Cassini, as miñas medicións demostran que a Terra é redonda, pero que se ensancha un pouco no Ecuador e se aplana nos polos, como dixo Newton, o gran físico inglés. Señor Richard, equivócase. A Terra é unha esfera alongada nos polos e aplanada no Ecuador. Ai, sí, a Terra é plana como unha pataca. Como unha pataca. Ousa burlarse dos meus estudos. As miñas medicións din iso. Encargaronme a min facer os cálculos, señor. Ha de ser como eu digo. Os meus resultados son os correctos. Entón é un traidor. Un hipócrita, un mentireiro, un falso. A teoría de Cassini é correcta, é unha pataca. Sí, iso é precisamente unha pataca. Unha pataca. Como que unha pataca? Penso que é unha pera. Nos polos é plana, sen dúbida. Señor, equivócase. Iso é un insulto á ciencia francesa. Que pensa vostede, señor Voltaire? É como unha pataca? Non. Non, señor de la Condamín. Newton ten razón, a Terra é máis ben. O señor Bernard Le Bovier de Fontenelle, membro permanente da Academia das Ciencias. Oh. Chis, señores, por favor, a dignidade da nosa academia non pode admitir tales formas. Só a razón pode resolver esta cuestión e por iso, co consentimento do noso soberano, o rei Luís XV, vai saír unha expedición ao Ecuador para determinar a forma da Terra e outra ao Polo Norte co mesmo fin. A ver, onde está a pera? Onde a metín? Onde estará? Ah, aquí está. Sabería mellor pelada. A ver, nenos, era como unha pera. Ou como unha pataca. Máis ben como unha mazá. Pero a terra é redonda. Como unha bola. Como unha bola, pero non totalmente redonda. Isaac Newton, o gran físico inglés, calculara que a rotación da Terra facía que se ensanchase un pouco no Ecuador. Funciona ou non funciona? A ver como é. Pero Cassini, o astrónomo francés, pensaba que se ensanchaba nos polos. Señores, para poder medir fai falla ir. Maupertuis irá a Laponia e de la Condamín ao Ecuador. Ademais, vai axudar a financiar a expedición, o que será moi útil. Vai doar 100.000 libras. Charles-Marie de la Condamín e Louis Godin, matemáticos. Jean Godin de Sodonés e Curmán, Pierre Bouguer, astrónomo, Morenville, debuxante, Joseph de Jussieu, botánico, Jean Senier, médico, o señor Hugo, reloxeiro e enxeñeiro, o señor Couplé, axudante, e por fin o capitán Berguin, da Mariña Real.
Alzadas velas, chegamos a Manta, miren. Ui. Señores, Científicos franceses coa autorización do rei de España acompáñanme ao Concello. Quito, a antiga capital do Perú, está ao noroeste, pero é unha ruta difícil e perigosa. Deberían viaxar cara ao sur en barco ata Guayaquil. Ali atoparán un camiño bo cara a Quito. Explorar terras ata o Ecuador. Un plan interesante. Sí, pero difícil. Vostedes collan o barco e eu explorarei a costa. Nos, entón vostede sería o primeiro en chegar ao Ecuador. Irei con vostede. Moi ben, será un placer. Veña, vamos. Móvete, burrico. Xa está. Arre. Faille graza, Ai, a miña perruca. Ui, a miña perruca. Grazas a Deus, xa non hai mosquitos. Imos acampar aquí. A Cruz do Sur. Debemos estar preto do Ecuador. Vou facer unhas medicións. Non oio nada que di vostede. Digo que estamos preto do Ecuador. Non ten vostede boa cara, señor Bugué. Ai, teño frío. Oio cabalos. Poida que sexan bandidos. Pedro Vicente Maldonado y Sotomayor, explorador, matemático e astrónomo para servilo. Fala a miña lingua. Sí, señor de la Condamín, é a lingua dos indígenas e algunha máis, por suposto. E sabe o meu nome. A súa reputación precede-o. Podo levalos ata Quito, pero o seu amigo parece estar moi enfermo para seguirnos. Que podemos facer? El debería ir en barco cos outros, ata Guayaquil. No barco hase poñer ben. Xa nos veremos en Quito. Non faga medicións agora, quero ser eu o primeiro. A febre. Debe ser a febre. Curioso, parecen africanos. Sí, un barco de escravos naufragou aquí hai 50 anos e os superviventes fundaron un poboado cerca do río Esmeralda. Son felices, míreos. Remontaremos o río Esmeralda coa miña canoa. Esta xungla é increíble. Sí, é un bosque tropical. Oh, que maravilla. Aquí a fauna e a flora son impresionantes. Mire eses monos. O tamaño desas setas é impresionante. Con esa hai que ter cuidado, E que fan estes homes? Iso, cando se solidifica, pode estirarse. Chámanlle caucho. É impermeable, teño unha idea. Xa está. Que vai facer? Meter os meus instrumentos nesta bolsa impermeable van estar protegidos da auga e da humidade. Ve, así de simple. Xa chegamos.
Este é o final, non se pode chegar máis alá. O tibema e coa macotala. Padre, cuema, denme. Teñen medo dos nativos, queren marchar, miren. Estamos sós. Que imos facer? Non se preocupe, xo pensará mañá. Coma isto, está delicioso. Bos días, Pedro. Viu iso? O que? Ali. Sí, é un amigo. Teña, irá mellor con isto. Cada vez estamos máis alto e é máis difícil respirar. Que? Hai que cruzar por aquí. Non hai perigo, acábano de reparar. Ten vertixe? Sí. Aconsellolle que non mire para abaixo, só cara arriba. Case é peor. Adiante, sigo. Pero quen me mandaría vir aquí? Non se queixe, xa verá o bonito que é. Mire ali. Valía a pena, non? Colle isto, rápido. Sí, amigo, sí. Mire, iso é Quito, é unha cidade magnífica, xa verá. Charles Magui, que tal? Que alegría. Son os franceses. Sí, temos autorización do rei. O gobernador quere velos. Por suposto. Primeiro, vamos cambiarnos. Medir a longitude dun arco, estudar a curvatura da Terra, tiñan que vir tantos desde tan lonxe para constatar que a Terra é redonda. Esa é a cuestión, excelencia. Non é totalmente redonda. Que buscan realmente? Ouro? Ah, sí. Ou as minas de platino. Iso é. Xo teño, son espías ingleses, conféseno. Espías ingleses nós, sendo franceses. Un momento. Por casualidade non estarán buscando tesouros incas, Coidado, non lles vou quitar ollo a ningún. Están na miña xurisdicción. Sí, excelencia. Este é meu tío, o fillos. padre Juan. Pode axudarnos. Queredes medir a curvatura da Terra? Así é. Para empezar, necesitamos un mapa preciso da rexión. Eu teño un. Estupendo, padre. Hai que comprobar se é preciso. Imos formar 3 grupos para ir aquí, aquí e aquí. Ninguén lle dixo que non se poden molestar as llamas cando beben. Os científicos por fin puideron empezar a traballar, pero unha serie de desgrazas abatéronse sobre a expedición. É paludismo, a febre matouno. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Que, gabachos? Roubándonos las mulleres. Como se atreve?
En garda. Viñemos ver os touros. Non un duelo! Mate o Don León! Nunca deberon vir. Venga, rapaces, vamos! Estimado amigo, poderíame axudar. Quixera saber a distancia entre esas dúas ventas. Será un placer. ¡Oh! É magnífico. Nunca vira algo así. Unha colección sen igual para a gloria do rei. Veña, vamos, volvemos. A miña colección. Ai, directa á auga, levou na corrente. Pero, señor, que lle ocorre? Está ferido? No corazón, señor. Quere concederme a man da súa filla. Declaro vos marido e muller. Escoitade, amigos, o estudo pronto estará acabado. Pero a min ofreceron un posto de astrónomo en Lima, a capital de Perú. E logo, sen dúbida, irei a Cádiz, a España. En fin, teño que marchar. Adeus. E estes foron os que quedaron da expedición. Xa está! Sí, exacto. Xa probamos que a Terra non é redonda de todo. Entón quere volver? Por suposto, quero presentar os resultados na academia. Se lle parece ben, farémolo xuntos, señor Bouguer. Oh, sí, claro. Pero eu vou chegar a París moito antes que el. Achéguese, amigo, achéguese. Se quere descender polo Amazonas, saiba que hai 200 anos o español Orellana fixo este traxecto. Foi terrible. Un pesadelo. Pasou moita fame. Atacaron os indígenas e incluso un exército de mulleres. Máis perigosas cos homes. Mirade ali, detrás das árbores. Son demasiadas, temos que marchar. E tiveron que baterse en retirada. Hai 50 anos, o padre Friz, un cura, intentou explorar tamén o Amazonas. Este é o mapa que debuxou. O meu sobrinho vai no acompañar, pero coidado, dixéronme que Don León, o asasino do doutor Senier, quere tenderlle unha emboscada. Xa só quedaban 3. Están cerca. A 2 leguas daqui. Xa chegan. Por fin imos acabar con ese gabacho. Hai homes emboscados, señor. Os homes de Don León están emboscados un pouco máis abaixo. Os indígenas vannos axudar a evitar a trampa. Pero por que non chegan? Non puideron escapar. Onde están? Xefe, foron cara ao bosque. Están ali, máis lonxe. Incompetentes, inútiles, imbéciles, pailáns, todos as canoas, colledeos! Teño unha idea. Ben, rápido. Rápido, máis rápido, hai que atrapalos! Xa os temos preparadas as armas!
estranxeiros, ides vas pagar, salvaxes! As miñas notas. Ali. Oh, a roupa. Non importa. O importante son as notas. É curioso, o curare é un veleno que se introduce no sangue, pero comelo animal non é perigoso. A partir de mañá dormiremos nas embarcacións. Un mono anano. Chámanlles a Otus, os moniños boxeadores. Ve por qué? E mire aquel. Pasa a vida cabeza abaixo. Apenas se move. Chámanlle preguicheiro. Pero anda. Non, arrástrase. Agora verá. Isto cómese. Non, non, non. Iso é para pescar. É unha sustancia que atorda os peixes. Canto se aprende aquí. Terei que estudar isto máis a fondo. O río Negro ven do norte cargado de plantas descompostas. O Amazonas leva a terra máis clara. Que interesante. Dous ríos no mesmo leito. Chegamos a Manaus. Que pedra é esa? Unha pedra sagrada. Ven dunha tribo de mulleres guerreiras. As Amazonas? Onde están? Existen realmente? Poida que existan, pero quen sabe? De onde sacou esa pedra verde? Que pedra verde? Eu non vexo ningunha. Pero ninguén vos impide ilas buscar. Probade por aí. Mira ali. Aquí hai unha frecha e marcas de pisadas. Sí, señores, e así demostro que a Terra non é redonda. Tamén debuxei o mapa do Perú. E descubrí Señor Bugué, nesa expedición non estaba só. O señor de la Condamín percorreu o leito do Amazonas e tamén descubriu terras novas. De feito, trouxo sustancias descoñecidas de moito interese, como esta daqui. Claro, claro, sí, o señor de la Condamín foi un colaborador excelente. Pero, de que substancias está falando? Do curare, moi útil na medicina. E sobre todo do caucho. O cauqué? Mire esta mostra. Oh, sí, o chouco, o caucho, o que sexa. Algo como a pois, eu non lle vexo utilidade a isto. E algúns meses máis tarde, nesa mesma Academia das Ciencias... E esa substancia primeiro obtense en estado líquido dunha árbore tropical chamada ebea. Despois pódese moldear de calquera forma. E cando se endurece, conserva a súa forma e adquire unha grande elasticidade. Vexan, señores.
O caucho tamén é impermeable. Imaginen a cantidade de obxectos útiles que se poderían fabricar. Irrompible, elástico, impermeable a auga... De la Condamín percorreu case os 7.000 kilómetros do Amazonas, desde o seu nacemento ata a súa desembocadura. Ten un caudal de 200.000 metros cúbicos por segundo e deposita sedimentos a centos de kilómetros no océano. A ver. Debuxou mapas de toda a zona, estudou a fauna e a flora e abriulle ao mundo as portas dunha rexión ata daquela totalmente descoñecida. Queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador,